Tamén avanzamos eh, no cumprimento de, de un dos eh, compromisos que anunciamos no debate do Estado de Autonomía, que é a reforma do Servicio de Orientación para o Emprego en Galicia. Vamos a investir 10 millóns de euros para contratar unos 400 técnicos de emprego que axudarán as personas no paro a topar un, tra un traballo axeitado a súa formación. Estos técnicos terán tres eh, destinos diferentes. 130 se incorporan ás oficinas de eh, servizo público de emprego de Galicia, polo que este servizo vai a duplicar a súa plantilla. Os demás orientadores de emprego seguirán traballando en concellos e en entidades sin ánimo de lucro que financiaremos as nóminas do orientador.